Unha praza terrorífica, pero con produtos de gran calidade. Así loce o mercado de abastos de Cambados para festexar o Samaín. Os postos están cubertos con teas de araña, fantasmas ou cabazas. O obxectivo é fomentar as vendas na praza cambadesa. Como o Samaín vai ser este vindeiro luns, pois quixemos facer, gracias á iniciativa das praceiras, pois quixemos facer unha decoración especial para fomentar que a xente veña a visitar a praza de abastos e que veñan cos nenos, xa que van a estar durante unha tempada que van ter vacacións no colexio durante este puente. Entendemos que é unha boa iniciativa no sentido de poñer en valor un poquinho máis a praza e a axudar a que os rapaces que veñan a visitala. Foron as propias praceiras as que propuxeron ao Concello levar a cabo esta iniciativa. Para a decoración contaron coa colaboración do Obradoiro de Dinamización Cultural. Tanto as vendedoras como os clientes mostraron a súa satisfacción por este traballo. A nosa idea é de poñer isto un pouco máis alegre, bonito, que a xente lle guste, que lle encanta a todo o mundo como está. Ainda faltan moitas cousas porque moitas ainda non lle dou tempo a terminar de arreglar o puesto, claro, porque ayer foi lunes e non somos todas de Cambados. Pero bueno, está ben. Ademais da decoración, o Concello tamén organizará un concurso de fotografía online coa colaboración de Zona Centro. Para aquelas persoas que veñan á praza de abastos e saquen unha foto co hashtag Samaín Praza Cambados e o suban ás redes sociais, pois que podan optar a 3 premios de 50 euros para as persoas que saquen, digamos, esa foto aquí nas redes sociais. O que queremos é fomentar que a xente veña á Praza de Abastos, que veña a coñecela, que veña a ver os seus produtos. Os premios serán repartidos en vales compra para gastar nos negocios de proximidade de Cambados. O concurso estará aberto ata o martes 2 de novembro e os gañadores decidiránse o mércores. Os interesados poden achegarse ao mercado de abastos a facer a súa fotografía e aproveitar para degustar os produtos cambadeses.